Universidade de Vigo presenta Radio Escaparate. Ola, escaparatistas, benvidos a unha quinta temporada do Escaparate, o programa de radio universitaria do campus de Pontevedra. Hoxe, como sempre, estou acompañada da miña amiga e compañeira Nuria Blanco. Que tal, Nuria? Boas, Cris, Que moi tal ben. a semana pasada sen estar aquí? Faltábame algo, sabes? Non estaba chea como persona. Pero bueno, Carlos e Alejandro fixeron perfectamente, son totalmente válidos para conducir este programa que é tan difícil conducir, de verdad. O mellor o ano que ven. Quen sabe? Quen sabe? Pero claro, non falemos máis que toca presentar as seccións Chíos e Cancelos, actualidade audiovisual, o falar da rúa. Ademais dun debate cos candidatos dos partidos da facultade, a bancada de Raúl e Postdata. Moitísimo máis, moitas risas mentres, non? Claro. Pero non falemos tanto que temos que dar comezo a outro programa máis da quinta temporada. Así que, sen máis dilación, comeza o Escaparate. Moi boas, chicos, benvido Alicia Núñez e Pedro J. Miguélez no seu particular Chíos e Cancelos. Hola. Boas tardes, amigas. Que tal? Todo ben? Todo correcto? Como siempre, bien. Bueno, así me gusta, que luxo. Que tedes para nós, chicos, esta semana? Pois eu hoxe veño con dúas noticias da nosa universidade. Primeiro de nada, presentarvos a... Bueno, supoño que se pronuncia Bumblebee ou Bumblebee, o robot gañador da Uvigo. Coñecédelo? Non teño ni idea. Bueno, pois, non sei, non me consta. O equipo G-Code Robotics, composto por 5 alumnos da Escola de Industriales da nosa universidade, representounos na gran final do desafío Asti Challenge. Sí. Competición que ten como obxectivo mostrar o talento español das súas facultades e ciclos superiores. Bueno, este proxecto de recalcar que quedou primeiro no mellor robot no duelo de robot na segunda categoría, superando entre un total de 66 equipos. Ole aí ao Vigo. Así que talento Vigo. E no tu panda. Es el robótico que el año pasado andaba dando vueltas por delante del comedor de sociales. ¿Alguien lo vio? ¿Os acordáis? Sí. Así, o que estaba pola selección. Era blanco. Y era ese el que ganó. Non sei, non había foto do robot, a verdade, non vi. Bueno, e tamén desde aquí, desde logo, quero mandar no nombre do noso equipo, pois, un saúdo e a enhoraboa ao equipo femenino de balonmano da Uvigo, que se proclamou gañador da Liga de Balonmano das Universidades Españolas. O equipo femenino. Sí, o equipo femenino de balonmano da Uvigo. Temos o placer de coñecer aquí, de ir na clase de Laura Carracedo, que sí, un saúdo, Laura. tremendo. Tamén coñezo tamén a outra compañera máis, que é Lara Patiño, tamén outro saúdo. E a todas as mulleres. Enhoraboa, chicas. Que ven. Ademais, he de dicir que eso non se sabía, pero que por gañar o campeonato de España ten 6 créditos máis aquí as compañeiras, Ole. Así que unha asignatura menos que facer. Sí. Está ben. Voume apuntar ano que ven a ver se... Nuria de suplente pedindo 6 créditos aí. Quero 6 créditos. Veña. Bueno, que máis, chicos? Limpando os banquillos. Repartindo augas, non en fai... Por eso danche De domas. utillera. Bueno. Algo. Son 2 Algo créditos. máis, Alicia. Bueno, pois hoxe, que é un día especial para min, é o meu aniversario, dixen, quero levar algo que realmente me encanta e me flipe para dar a mostrar na radio, que me encanta estar aquí. ¡Qué bonito! ¿Cantos cumples, Alicia? 20. 20 aniños. Súper redondo. Cumpleaños feliz. Vale. Parabéns para ti. Bueno, pois decidí xuntar algunhas das cousas que das miñas cousas favoritas. E xuntei os Sims. Me encantan os Sims. Percebes e grelos. Tamén. E bueno, YouTube. YouTube, claro, lógico. E se xuntas estas tres cousas, pois saeche algo maravilloso que é Ui Sims Duo.
Alguén escoitou falar desto? Sí, eu sí. E GH Sims? Sí, tamén. Sí, eso sí. Pois Ui Albert, que é un canal de YouTube, Albert, pois cada ano por estas fechas realiza como un mini reality basado nos Sims, no que cada un dos seus amigos youtubers, son 6 ou 8 youtubers, depende, cada un crea un personaje de Sims, métenos todos nunha casa e vaise vendo a supervivencia, algúns son vampiros, outros irmás gemelgos, que E a xente resulta... vota, non? E Sí, por e despois a qué? xente vota por Twitter e parece algo fantástico e quería dar a coñecer este programa que se emite en YouTube todos os xoves e que, por favor, mirades o canal de Ui Albert de verdade, risas aseguradas. Ademais, a mí ¿Por qué no lo hacemos en Radio Escaparate? foi difícil, é difícil. Buf, hai que ter moitísimo traballo de diseño detrás, Estamos, eu aviso. mira, ata aquí de traballos que a xente de Vigo non o valora tamén. Podíamos levar algún crédito por estar aquí. Podíamos. Ya, sí. É verdade, é O digo verdade. de verdade. No, no, Desde o, aquí facemos un o ano chamamento, que ven... Aprovechamos para mandarle un Las saludo al señor eleccións. decano, que seguramente nos escuche. Sí, Y seguramente. algún crédito a ver si É que cae. está esperando a que dé Religiosamente. a hora para que non subamos o Bamonde, o Xosé programa. Bamonde, que falei eu onte con él. Non durmen toda a noite aí esperando o programa de Escaparate. Por que non nos subiron esta semana? Por que? Que Estaba pasou? aí que non dormía. Que pasou co programa? Da igual. Ai, quero dicir que a mí Albert encantoume sempre dende pequena porque estivo en Fama Bailar. Xa sei quen, Ui Xa sei Albert quen é. Es el que Buah, no sabía el ese que dato. comenta OT siempre o no es el mismo. No, creo que non. Non, ese é outro, No, que no, ten no. as gafas. Pues se llama parecido también. Bueno, Non sei como se chama. Bueno, vale. eu tampouco. Algo máis, Alicia? Pois no. Xa Creo que todo? con isto douno por rematado. Vale. A ver, que pasa? Temos aquí a noso amigo tamén, compañeiro Sí, que di Pedro. que hoxe ten unha sección, bueno, Está un pouco moi impresionante. nervioso. No, Estamos aquí as tres intrigadísimas. Que pasou, Pedro? Como todos ya sabedes, en nada tenemos seleccións, estamos en campaña, polo que os partidos buscan... Cal de seleccións? As daqui a facultade ou as outras? No, las, As importantes ou as, las secundarias, las de... meh. as do 28A, non? Vale. Bueno, buscan a mellor maneira de facerse notar de que se fale deles. En los últimos tempos hai algo que se puso de moda, as cancións. É que desde que o ano pasado pusese de moda esa canción de Movimiento Naranja, el futuro está en tus manos, Movimiento Naranja, Movimiento Ciudadano, pa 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 pa. Pero a ti... Ves que en serio, das todo por... Madre Venga, sí. Hasta Por la fin, diversión. claro. Mais é por taburete. Oh, eso Pasa doeu. palabra, por pasa Melendi, palabra. por Bo, que todos os partidos queren a súa canción, xa sabedes por onde voy, Sí, ¿no? sí, sí. Solo pido silencio y disfrutad de esto. Esta canción? No. Ah. Bueno, seguimos aquí en directo en la número 9 del país, los 40 principales. Estás en casa, estás en el coche, estás ocupado en el trabajo, estás ocupado censurando monólogos de Ortega Lara. No te preocupes, llega este grupo encabezado por Santiago Abascal. Este temazo ya han confirmado su presencia en el primer Sound de los 40 principales. Es patrocinador oficial. Con todos ustedes, a Vox le pido. No se muera censurado por la izquierda. A Vox le pido que derrotes al marxismo y nunca más regrese el mal a mi tierra. A Vox le pido. ¿Cómo suena? ¿Cómo suena? É que despois queixámonos No, de pero medios de síntonas. comunicación difunden a Vox e nós aquí Aquí, difundindo a Vox. ¿cómo? A Vox le pido. Los hijos de mis hijos por los padres de tus padres. A Vox le pido. No, en serio, no quiero cantar máis isto porque No, tampoco. queda na cabeza, queda na cabeza Sí. esta canción. Es que es muy bueno. Pobre Juárez. Ojo que viene estribillo. Oye, que por traballo favor. de creatividade, ¿por qué no? Pero The Puff tamén teñen unha canción, Pero no tan buena. Ah, ¿cómo é? Pillas. Mira, y aquí viene la mejor frase de la canción. España siempre viva yo. A Vox le pido Que mis ideas sean de amor y que el gobierno sea de Vox y no uno rojo de coalición. Venga, vale ya, arriba España, hombre, seguimos. Todos juntos, veña aquí, técnicos. España Vamos, técnicos. Venga, Marta, que está aquí en la cama. Vale, Carlos, quítame ya esto, por favor. Venga, ya vale. Non, Eh, pero é importante, temos que facer unha canción, non? Sos de Sí, chocolate. ya tenemos una. Bueno, unha renovada. Unha renovada. Pero no, unha renovada. esperad porque hay más. Conta, Porque esto es conta. un temón, pero he de decir que os vi mellores. Sinto Vox, pero OPP se mean a vosa cara. É que hai uns anos Lady Gaga sacou un auténtico hit chamado Alejandro. Pois en Tarragona Alejandro Fernández presentábase a alcaldía polo PP. En un ayobos de manual presentáronos isto. Toca Pepe, confía en Alejandro. un nuevo alcalde que se preocupa por ti. Toca Pepe, confía en Alejandro. Yo lo veo bien.
A mí me gancho, Temos que facer vale, unha do venga. escaparate xa, Joder, creo que Lady Gaga chorou porque melloraran a súa canción. Pero, por favor, mira. Carlos, ya, mira, quita. Si alguén vos queríades que o rap de Cepeda en Camiña sobraba, esperade a escoitar esto. Este es el rap de la canción de Alejandro. ¿Alguna duda de que mola en Tarragona? Alejandro. Se mueve, Alejandro se moja. Si quieres que haya un cambio y que gobierne ya el PP, Alejandro trabaja para usted. ¡Bum! ¡Toma eso, Arcano! ¡Ahí lo llevas! Es que parece de broma isto, Madre Pero, mía. hombre, Está Resino mira, chorando na casa. o mellor, con diferencia desta canción, o final da historia, por favor. Cris, leo o titular desta noticia. Sony Music denuncia al PP por plagiar a Lady Gaga. ¡Qué sorpresa! ¿Qué pacharía ahí? Espérame, vamos a ¿Qué ver. le podría molestar a esa gente? Final inesperado. Pero ti, imprimiches esto en, No, es que- en cartón. Fue el señor, fue el señor de la Reprografía, copistería, sí. sí, que se equivocó y me dijo, bueno, te lo imprimí en cartulina, no te molesta, no yo. No, pues la verdad. Esto vai quedarnos aquí no plató, no estudio, grabado, Qué guai, chicos, encantoume. Que risa, moitísimo. Teño a Vox na cabeza aí. A vos te pido. Sí, vale, xa non a teño, non a quero. Suficiente. Por cierto, que a Juanes no le hizo mucha gracia la canción. Xa, Yo home, non quería lo saber, Twitter. Bueno, parabéns, Alicia. Parabéns, Parabéns. esperemos disfrutar outro ano Grazas, máis amigas. contigo. Gracias, chicos. Chao. La semana que ven. Chao. Ata Chao. semana. ¿Qué tal, chicos? Irene Fernández, Adrián Iglesias. ¿Qué tal estades? ¿Qué tal a semana pasada que fixetes? Pois moi ben, eu encarguerme de Curioso. falar da rúa Sí? a verdade é que estivo ben a cousa. E ti, Irene? Eu estuve en postdata e, bueno, foi canto menos curioso. Foi. Pero para máis curioso a cartelera deste fin de Eso, semana. que ben enlazaches aí. Ah, sí, me Contanos. gusta. Pois mira, temos dous peliculiñas a ter en conta. A primeira é After, aquí empieza todo. Non sei se Ai, vistedes xa sabedes do que estou falando. Sí, A ver. totalmente. Que non A ver, sabes? Nuria. a Por ver. favor, din meus libros religiosamente. Cando era teenager, vale. Miña frase, bueno, enamorada perdida. Pois After é a nova 50 sombras de Grey, pero sen sombras e sen Grey. Unha cinta romántica adolescente basada nas 4 novelas de After, que, para que non o sepa, foron un fans fiction publicados en Wattpad basados en One Direction. En Harry Styles, concretamente. Concretamente. Sí. Pero, por que non aparece Harry Styles, que xa estivo en Dunkerque? Por que non aparece en Porque After? dá un pouco de pena esa película. Vamos a falar. Vou na ir a ver ao cine, a ver. Vamos xuntas, Pero vamos dá a pena, quedar en Radio Escaparate. Non para- que, o sea, está totalmente en contra da miña visión agora mesmo, pero como buena fan de After que fun, tiño que verla. Claro, eu te entendo. Igual un pouco amor tóxico. Mi madre. É tóxico, amor. A ver, Sí. eu Sí. polo que escoitei por aí penso que é un pouquiño mellor que 50 sombras de Grey, ¿En porque serio? é bastante... Sí, sí, sí. A ver, non En hai... serio? Sí. Ah, de toxicidade, falas. Sí, que Claro, é sí, un claro, pouco claro. máis. Pero aínda así non se salva porque segue sendo... Algo máis tirando a 3 metros sobre o ceo, quizá. Sí, é ese vibe, sabes? Comprendo. Pero bueno, endo xa a outra punta do mundo temos... A ver, quero que me digades de que crees que va esta película, ¿vale? O que xénero é, vale? De que xénero é isto? Quiero comerme tu páncreas. É algo tipo gore, como raw, algo así, crudo. Comedia. Pois é unha película dramática. Unha película de animación xaponesa con unha traducción de título bastante peculiar Sí. sobre unha chica que ten cáncer de páncreas. E iniciase como unha trama de romance. De feito, a protagonista non é a rapaza, senón o rapaz que coñece a chica, enamórase dela, e toda a circunstancia, etc. E por algún motivo deronlle este título que deu moito que falar en redes sociales. Non é o máis adecuado, non? Igual ver, non. Polo menos chama a atención. E a verdade é que Sí. choca un pouco porque sendo a trama Choca que é un... O sea, unha música dramática, Cáncer piano, todos terminal, os clips, todo o mundo llorando, e de repente, Pero quiero hostia, comerme tu bueno, páncreas. Non, é un título un pouco... non chama moita atención, creo. Pero bueno, a verdade é que a película ten boa pinta. Sí, pode Sí? ser, Ten pinta de bonita, destas que vas a ver ao cine. Pero está en cartelera? acabas chorando Claro, bastante, que sí. rara, non? Que está en cartel. Non escoitei Hombre. falar dela oínda. Últimamente así as películas xaponesas, digamos, fortes, sí que veñen ao cine e veñen... Teñen moito presuposto. Unha Sobre todo en pregunta. Yermo Cine. Sí. Última película que foche de saber ao cine, cal foi? Shazam. Eu Shazam. vin Capitana Marvel. A Capitana Marvel. Anda.
Vistedes Dumbo algún? No, Sí. non. Eu sí. Ainda non. Bueno, é unha historia normaliña, é dicir, a historia de Dumbo traída, pois é o típico mensaxe familiar de Xa. hai que encontrar claro. a familia, está ben. Está Agora ben, para mesmo toda a nesta familia semana está ben. que nesta semana para ir ao cine, que recomendaríades? Pois se estrenas estas dos e logo tamén temos outras novas que tamén hai que comentar, pero Vale, perdón, non, seguide, non te seguide. preocupes. Temos o novo tráiler de O Joker de Joaquín Phoenix. É verdade. Que non sei que vos pareceu, pero fixo explotar internet polo menos. Totalmente. Que vos pareceu? Eu non o vin, pero Eu vin tampouco. críticas sobre o Joker. Que son boas ou malas De as todo un críticas? pouco. Sí. Alguna un imaxe pouco. viste desde o novo Joker, así... Non, quen é o actor que o Joaquín interpreta? Phoenix. Joaquín Ah, Félix. ok. O de Her. Ai, no, lo sabía, Sí está, sabía, no sí, sabía. No. sabes quen é. Sí, claro. Xa habíamos Que falado pensades? disto Sí. fai tempo, Sí. vale. Que pensades? É un look interesante e a verdade é que sexa unha historia que fala precisamente das orixes do Joker, que en todas as pelis como que se deixan caer cousiñas, pero nunca se fai dende o primeira. principio. Nunca se falou de por que... Non, Anda, De construcción eso? do personaxe. porque Claro. sempre estaba moito da man de Batman e Claro. Como nunca pasar se lle profundizaba eso, tanto. dun nome Oye, de familia. pode estar ben? É interesante, a min parece desde fora, polo menos. A verdade é que a xente deixalle boa pinta e a ver que tal. Que ben. Penso que sí. Pero logo que temos en videoxogos, Adrián. Pois en videoxogos, vale, comenzamos cunha estrea que vai ver a luz nas últimas consolas da última xeración, Nintendo Switch, PS4 e Xbox One. Trátase de Ace Attorney Trilogy, que é unha saga de xogos case de culto, non sei se coñecedes, que naceu originalmente para Nintendo DS. Eu estou Ah, xogando Nintendo DS. agora mesmo. Sí, un poquinho antes de que salera a noticia, como Estás super enganchada. sí, además lo estoy xogando en inglés. Son xogos que enganchan moito, a Sí? verdade. Moito, Vale, a ver, conta. Pois nestes encarnas a Phoenix Wright, un abogado en prácticas que se ve envolto nunha serie de casos que o arrastrarán a defender de oficio a irmá pequena da súa instructora, acusada do asesinato da mesma. Encántame. Asesinato da súa irmán. Da súa irmá, sí. Oh, Están convamentados en Inglaterra e ponten unha tesitura no que agora todos os xuicios resolves en 3 días. Sí. Entón, ti vais pasando por diferentes casos de asesinato e tens que defender asesinos, basicamente. Este Bastante sistema de curioso. xuizos rápidos e tes que presionar os testigos, resolver as incógnitas, Entonces, tes uns días encontrar as Moletísimo. incoherencias nas declaracións. Para onde podo xogar? No orden no... Pois a verdade é que o xogo está disponible en moitas plataformas. De feito está Porque teñen moito Nintendo tempo. DS original, son varios, son un montón. Os 3 Ace Attorney son estes, que son os de Phoenix Wright. Vale. Van sair, están en Nintendo DS, Sí. Nintendo 3DS, e agora saen PS4, Nintendo Switch, Xbox One, Jolín, madre ben mía. e ata para móvil, penso que hai unha E versión. Wii non Vale. hai Wii, pobre Wii. Wii tamén hai unha versión do Ah, Phoenix ben. Wright. Bueno, eu sí, quedeime está na por aí. Wii, Nintendo, bueno, etcétera. Sí. Pois En la para PSP. Nintendo a consigues moi fácil, non te preocupes. Vale. Pois iso, a ver se sacamos a luz a verdade. Entón, Qué é moi guai, divertido. qué Tens uns guai. días para investigar e logo tes que ir ao xuizo. Entonces, por exemplo, os testigos dan os seus alegatos e ti tes que ver as contradicións no seu argumento. Qué chulo, encántame, Está moi encántame. ben. Protesto. Protesto. Podes gritarlle ao micrófono e dicir protesto. Really? e Bueno, contar o bueno, xogo. bueno. En inglés como é? Objection. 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 Y te pones ahí todos en la plan, objection, y tú, Hold ¿qué it. le pasa a esta niña? Ben, seguimos con outra estrela moi interesante para Nintendo Switch e que cada vez estánse a adaptar máis e máis xogos de gran calidade de outras consolas e mesmo do ordenador a consola portátil de Nintendo. Trátase do galardoado Hellblade, o sacrificio de Xenua. Agora explico vos de que vai este xogo, porque é moi experimental, Moi de acción curioso. e sobre todo de intriga e descubrimento persoal. Trata a historia de Senua, unha xove nórdica cuxa aldea foi completamente arrasada polos bárbaros xunto cos seus queridos que están aparentemente desaparecidos. É unha historia moi interesante, pois Senua é unha enferma de esquizofrenia na idade antiga, Qué fuerte. que Como cree con la firmemente que as voces que escoitan a súa cabeza son unha especie de deuses que a chaman a unha grande aventura para resucitar o seu amado, como se pudese salvarlle a vida. Claro. Ela cree iso firmemente. Sí. É moi interesante a nivel de fidelidade que seguiron para representar as enfermidades mentais neste xogo, pois contaron no seu desarrollo cun equipo de psicólogos especializados na esquizofrenia precisamente, Claro. para poder representar fielmente o que é ter unha Perfectamente. enfermidade mental e o que é vivir eso. E E a verdade non- é que o xogo é angustiante a Sí. tamén de poder. Ai, ai, ai.
poste de verdade na pel dunha persona. ¿Sí? Que, Ten unhas mecánicas super curiosas, por exemplo, ti vais avanzando, por exemplo, por un camiño e tes unha voz que te di, bueno, unha que te está dicindo es una inútil, non vais conseguilo, xa te Non dicen que podes estaba xogar loca, non sei que, non sei canto, non sei pola que desamos tomar decisións, ou outra que te di, ve pola izquierda, ve pola dereita, desate coller un montón de cousas así, e ten unha cosa Ese que... é o gancho do xogo, entón. Sí. A voz Sí. guíaches. as Cada voces non é que che guíen, pero sintes o que che O están que- dicindo, claro, e e como tens que podes tomar sentir decisións iso. como unha persoa que de verdade ten esquizofrenia e está vivindo Que iso. fuerte. E non te mareas un pouco. Cada vez que perdes no xogo, digamos que hai unha pantalla na que ves como unha especie de escuridade que te vai envolvendo. E se deixas que te envolva por completo, o sea, se perdes moitas veces, borranche os datos da partida e tes que volver a comenzar. Sí. É verdade que os seus o seu amante está vivo, etcétera, etcétera. Eso No, é ya, ao final do xogo. va coa súa cabeza encima. Pero é bonito como que normalizar tamén, non normalizar, pero polo menos saber que sufren as Claro, ten persoas en cuenta que que teñen era, esquizofrenia. claro, unha enfermedade que daquela Claro, daquela non... Estaba loca. Como Juana la loca. Sí, Estaría claro. vendo os deuses ou sabe Dios, sabes? Anda, Que, claro, moi na místico idade eso. antiga, Claro. pues, ela era o que Claro. pensaba. Claro. Moi interesante, a verdade. Pareceme super interesante, madre mía. é unha experiencia moi envolvente e moi curiosa. de Sinceramente, dos xogos que falaches, estes dous son super, pareceme bastante Son interesantes, moi polo chulos, moi menos. chulos. Non é No o meu normal. gusto. Sí. Pero bueno, Pois, chicos, Pues Muchísimas recomendadísimos. Ala, a xogar. vémonos na próxima semana. A xogar. xogar. A ver todos after, Xa quedaremos. Hasta logo, guiño. Benvida, Ángela, outra semana máis no Falar da Rúa. Que Moi tal? boas tardes. Moi Que boas tal? tardes. Como andades? Ben, que tal ti? Eu, ben, esta semana estiven preguntando en San Aquiles, non se coñecedes o patrón Por de fin. fisioterapia. Por fin, Home. un falar da rúa nunha festa universitaria, era o que pedíamos. É dende que a moito ocasión tempo. merecía porque quería preguntar sobre alcohol e drogas. Entonces dixen eu, estáis San Aquiles que non consume ningún universitario nada, pero seguro que hai, como se xuntan universitarios, seguro que teñen información. Algo Vale. algo a ver que A ver. que salga. Imos ver que me contestaron por aquí. Moi boas tardes, escaparatistas. Hoxe saímos ao campus de Pontevedra a preguntarlles aos alumnos e alumnas que pensan sobre o consumo de drogas. Estarán máis a favor duns que de outros? Do alcohol, do tabaco, están máis aceptados, por exemplo, que a marihuana e a cocaína? Imos preguntarlles. Sí, por supuesto. La marihuana y el hachís. Sí, y el alcohol. Y bueno, es bastante consumido entre la gente universitaria. La verdad. E creedes que ten algo que ver que as drogas aceptadas socialmente son as menos dañinas ou non ten relación? Bueno, a ver, dañinas son todas, pero sí, a ver. Dañinas son todas, pero lo que genera después es bastante placentero. Vos creedes que a legalización se debe, por exemplo, a que o Estado intente sacar cartos ou a que intente regular o consumo? Que intente sacar dinero, por supuesto. Pensé que iban a decir a regular o consumo, pero no. El consumo les da igual, porque se bebe alcohol y tampoco lo regulan, lo que quieren es O sea, ganar cartos. ganar dinero, como Sí. con todo. Sí, claro, hay algunas más aceptadas. El tabaco y el alcohol, que siguen siendo drogas, están mucho más aceptadas que las ilegales y son igual o más peligrosas que algunas. E crees que ten algo que ver a aceptación social desas drogas coa súa peligrosidade ou non están relacionadas? Hombre, la aceptación social hace que el consumo sea mayor y por lo tanto la peligrosidad también aumente. Entonces las drogas que no están socialmente aceptadas quizás son menos peligrosas porque su consumo es menos habitual. Vale, e crees que ten algo que ver a legalización con que o Estado intente sacar cartos ou con que o Estado intente regular o seu consumo? Bueno, haciendo legal algunas drogas, lo primero se regularía el consumo de estas drogas, también se pagarían ciertos impuestos y se tendría un control sobre qué drogas se consumen y cuánta población y además se acabaría el narcotráfico ilegal, lo cual estaría bastante bien. Hombre, eso está claro, sí, pero por la sociedad, o sea, fixéronos pensar que o alcohol, por exemplo, non é unha droga, cando sí que é. E dentro do que son consideradas drogas, os porros están moito máis aceptados que a cocaína, por exemplo. E creedes que esa aceptación social ten algo que ver co peligrosas que son ou dá igual? No, creo que
no? No, porque, por exemplo, para min é moito máis peligroso o alcohol que fumarte un porro. A mí son peligrosas as dúas. E creedes que o Estado legaliza drogas para intentar controlar o seu consumo ou por sacar cartos? Por sacar cartos. Cartos, sempre hai cartos de por medio para todo. Correcto. Sí, totalmente. Sí. Muchísimo, sobre todo el alcohol y el tabaco. ¿Verdad, Fer? Fer, ¿qué opinas sobre el consumo de alcohol y tabaco, que está más normalizado, verdad? A ver, el alcohol y el tabaco es una droga que hoy en día pues está normalizada, ¿no? A ver, E creedes que esa normalización ten algo que ver co seu nivel de peligrosidade ou que non ten nada que ver? a ver, el alcohol y el tabaco es, quieras o no, es una adicción, ¿no? Si lo tomas muy a menudo puede llegar a ser una adicción. Pero bueno, el Estado tiene que ganar dinero de alguna forma y bueno, es de las drogas pues que se pueden legalizar. Yo creo que peligros tiene igual, todas las drogas van a tener su peligro. Claro, todas las drogas tienen peligro. hoy en día. Normalizado, sí. E creedes que o Estado legaliza drogas como alcohol ou tabaco para regularizar o seu consumo, saber cantas persoas o consumen e cantas non, ou simplemente para poder sacar beneficio? Hombre, yo creo que las dos cosas. El alcohol y el tabaco, pues a ver, hoy en día dentro de la sociedad es algo pues que no todo el mundo fuma ni todo el mundo bebe, pero yo creo que mucha gente pues sí que lo hace, aunque sea alguna vez, ¿no? Y sacar beneficio, pues también de ello, o sea, se saca mucho dinero tanto del tabaco como del alcohol, creo yo. Yo creo que principalmente van a sacar provecho porque es algo que además te engancha, consiguen que poco a poco te vayas enganchando y siempre van a sacar un beneficio ellos. Vale, pues moitas gracias. Ai, opinións moi dispares, algúns temas, outros bastante... Bastante non. Bastante de acordo estaba a xente, Acordo. sí. Pero bueno, que tal gravar en San Aquiles? Que tal foi a Pois experiencia? estivo bastante ben, é que a xente prestábase máis a contestar, porque normalmente van pola rúa, ven unha cámara e asústanse, e dixe, ui, vou con presa. No, ahora píllasme mal, pero aí foi bastante, casi todo o mundo Home, dixo que sí. además preguntar nunha festa no que todo o mundo bebe, bueno, Agua. agua con hielo sorpresa, A preguntar ver, por la sorpresa, pois ten bastante, sabes? E ti que opinas a respecto sobre, por exemplo, outras drogas como a marihuana ou cocaína que non están total legalizadas? Credes que tense que legalizar algún tipo de drogas? Eu a verdade é que Ou non prohibir todas? consumo ningún tipo de drogas, e digo completamente en serio, entonces non estou a favor do seu consumo, máis que nada porque se o legalizas para os 25, sendo sinceras, legalizouse aos 18, quen bebeu antes alcohol? Todos. Quen conoce a alguén que bebía con 15, con 12? Casi todo o mundo. Claro. Sí que creo que se debe que igual legalizando se controla un pouco máis, pero tampouco non estou moi segura, a verdad. Pero bueno, Eu legalizaría a marihuana. Marihuana medicinal. Eu estive en Ámsterdam e eso al final é unha odisea, é unha fantasía e está moi ben. Pero bueno, ahora que eu penso, quedanme bastantes festas universitarias. Non Home. sei se facer máis o falar da rúa por aí. Queda este xoves, Sangueros, se queres. queda... É Santa Cata, nosa patrona. Pois a ver se nos vemos por ali, entonces. Eso. A ver Muchas si nos vemos. grazas, Ángela. Chao, hasta a semana. Chao. Bueno, como xa dixera ao principio, hoxe temos un debate a 4 bandas con candidatos dos partidos da facultade. Benvidos, chicos, que tal? Moi ben. Hola, que tal? Bueno, antes de nada presentarvos para que a xente os coñeza, temos a Alex Duagi, ¿verdad? Duaigi. Duagi, vale. De Antipubli Public Sí, Club. son as Diego personas que Requejo, de PUF. Sí. Ruth Cruz, de Unidos Somos Pokémon. Hola. E Viviana López, da Casa del Cartel. Sí? Vale, perfecto. Bueno, antes para empezar, quería saber brevemente, tedes como 30 segundos así para explicar un pouco de que va o voso partido e describirlo así un pouco, de que trata. Sí. Vale, pues yo soy la representante de la Casa del Cartel y la Casa del Cartel es el primer partido feminista de la historia de la facultad y lo que básicamente nos dedicamos es a conseguir una facultad libre de sexismo y desigualdad, porque tanto en el sector como en las carreras las mujeres predominamos y aún así siempre quedamos relegadas a un segundo plano y a cargos de menos relevancia, por lo que queremos cambiar eso y luchar desde aquí por una facultad más justa. Gracias. Que máis? Vale, bueno, pois eu son Diego Requejo, son o candidato polo partido PUF
Bueno, a nosa idea central pues sería loitar pola unidade da facultade, tanto sea por os estudantes de publicidade, de xestión pública e comunicación audiovisual. Xestión pública que quede aí... Que están presentes tamén. Claro. Bueno, en principio temos como asignaturas que son moi similares, ¿no? Entonces utilizaremos queríamos implantar, bueno, a idea de facer unha clase conxunta tanto xestión pública como publicidade, si vamos ter unha materia que cruce audiovisual con publicidade para obter, o sea, para traballar xuntos. Vale? E tamén defender o galego, que é algo que está moi infravalorado. Bueno, eu son Alex, veño en representación de Ana Pintané. Nós somos Antipublic Club, que é un club social que busca unha experiencia universitaria 360 graus. O seu obxectivo nuclear é facer as cousas de maneira diferente e tamén poder amosar os proxectos, darlle cabida e fomentar a iniciativa de proxectos individuais a xente da facultade, que creo que están moi infravalorados, e poñelos en valor que a xente poida disfrutalos tamén. E ti, Ruth? Yo vengo de Unidos Somos Pokémon y básicamente venimos a luchar por un mundo más ecológico, ya que pensamos que es la base de todo. Digamos que no se puede conseguir ser feministas ni una facultad 360 si vamos a destruir al planeta. O sea que queremos un poco pues luchar contra eso. Moi ben, que actividades estades levando a cabo estos días para conseguir o voto dos estudantes, por exemplo? Bueno, pues por ejemplo nosotros desde la Casa del Cartel estamos implementando distintas iniciativas, como poner un tablón en el que todas las personas pueden acercarse y escribir un mensaje a mujeres que los hayan inspirado en algún momento de su vida, ya sean familiares o personajes históricos. Además hemos llevado a cabo la iniciativa Vermella, tanto en la pasada fiesta de San Aquiles como esta semana en la fiesta de San Leandro y posteriormente también en la fiesta de Santa Cata, que se trata de una iniciativa en la que todos los miembros del partido tienen unas pulseras rojas reconocibles con el nombre del partido, y todas aquellas mujeres que se sientan inseguras o sufran alguna situación de incomodidad o acoso en este tipo de fiestas universitarias pueden acercarse a nosotros y las ayudaremos y las apoyaremos en todo momento. Además, intentamos también dar visibilidad a las mujeres que forman parte y trabajan en esta facultad y que muchas veces no son tenidas en cuenta, como las mujeres de la cafetería, de la limpieza o de la biblioteca. Moi ben, que máis? A ver... bueno, nós máis que nada intentamos chamar a atención para ser conocidos, vale? Tivemos un proxecto aí de creatividade na que tiñamos que personalizar o teu facha preferido, vale? Aparecían Hitler, Franco e Trump. Arrimadas tamén aparecía por ali. Perdón? Nada, da igual, porque tamén tedes no Instagram como... Bueno, seguiré falando, non quero... No, a ver... despois tamén unha cousa a destacar do noso partido é que facemos a nosa comunicación tanto do partido como unipersonal, vamos, totalmente en galego para potenciar eso. Moita xente que dice que lle dá vergoña falar galego e todo, bueno, pois nós estamos aí e podes acercarte a falar con nós e practicar, por exemplo. Bueno, nos desde Antipubli, por exemplo, para seguir con nosa filosofía, estamos plantexando hoxe en concreto ás 7 da tarde na botica. Vamos a facer unha exposición dos proxectos audiovisuais de Belas Artes, de fotografía, da xente que queira mostrar os seus traballos para dar visibilización e poñer en valor os proxectos, non? Tamén mañá vamos a facer unha sentada feminista na facultade ás 11:45, que por se alguén non está enterado hai que estar ali. Tamén un pouco comulgando cos valores da Casa del Cartel e os valores que creo que todos temos nos 4 partidos, sinceramente. Creemos que é algo necesario, que vai máis alá do partido, do traballo, da asignatura e que ten que ser algo da facultade na que todos estemos comprometidos. Bueno, y nosotros en Unidos Somos Pokémon pues queremos un poco concienciar a la gente de lo que debe hacer para cuidar el planeta. Por ejemplo, mañana tenemos una charla prevista para las 12 de una protectora de animales para que la gente se conciencie sobre pues la adopción responsable, por ejemplo. También tenemos cursos en los que queremos pues que la gente aprenda cómo reciclar el plástico, qué usos pueden darle. También repartimos folios reciclados, por ejemplo. Y pues otra de las actividades que llevamos a cabo es que construimos nosotros unas papeleras de reciclaje porque están todas desperdigadas a lo largo de la facultad. Y bueno, básicamente pues concienciar a la gente en general.
bueno, dende o meu punto de vista é bonito que os vedes todos ben, que non hai aquí ningún problema nem nada, o sea, e tamén é bonito que como que sexa tamén os partidos que sexan como un reflexo da sociedade tamén, do que busca a sociedade, do que pide. É bonito, a mí me parece moi bo. Pero tamén quero saber, estivemos falando antes de comezar a entrevista sobre o presuposto. Que tal levades o presuposto, que se hai algún problema ou se realmente con 50, bueno, con pouco, bueno, co diñeiro que os dan, pues Todo bien. Todo bien. A veces parece que se hace un poco justo, que se nos queda un poco corto, pero bueno, intentamos poner de nuestra parte para que darle el mejor uso e invertirlo de la manera más adecuada posible y que lleguemos al final de la campaña con el presupuesto que se nos ha dado. Claro. Aunque pueda parecer difícil muchas veces, é verdad. Exacto, o que fan moitas veces e tamén aportamos nos de casa, traemos cousas para poder axustarnos ao presuposto que nos poñen, claro, porque 50 euros en unha semana e media, solo en cartéis, imagínate só que sí, a verdade é que é bastante pouco, pero bueno, é eso, o que di Diego, que intentamos aportar todas as cousas da casa, moita da comida traémola da casa, sabes, intentamos economizar o máis posible, bueno, intentamos asustarnos bastante, sí, porque facer o que podemos. Principalmente la mayor parte del presupuesto se invierte en papelería, en carteles, en pegatinas, y entonces intentamos pues otras cosas como decoración, comida, incluso otras cosas que podamos traer de casa o conseguir donaciones para que sea un poco más rentable y podamos optimizar la inversión. Nosotros, por ejemplo, pues nos está costando un poquillo por el tema de que buscamos cosas de cultivo ecológico y a veces es un poco complicado pues ceñirse a esos precios porque básicamente son más caros. Pero bueno, también al tener gente en nuestro equipo que es vegana o que es vegetariana, siempre también ponen de su parte y hacen pues postres caseros o cositas de esas. Cal é a orixe de cada partido? Por que Pokémon e por que Puff? O Antipubli e a Casa do Cartel? En plan, o nome, rápidamente, así varias veces. Bueno, nos en Antipubli Public Club surxiu así como... Bueno, como que están tomando unha cervexa, estamos de chill, relaxados, temos que facer un traballo de clase, como plantexamos, queremos que estes sexan os valores do partido, queremos isto. Entón, bueno, gustounos alguén o dixo de pasada, pasou un cuarto de hora, media hora, e volvimos lembrar o que dixo, non sei quen o dixo. E dixemos, joder, pois Antipubli Public Club mola un montón, é un nome que ten moito gancho, entón, pois quedámonos con eso. Guai. Bueno, o de Puff, nos, a idea de principio de partido, bueno, tiñamos en mente en que todo o mundo iba a facer rollo algo parecido como feminista, pues, o teo ecologista, outro campaña, unha experiencia 360 grados. Nos quixamos levar un pouco todo o humor, ¿no? O sea, entonces como que creamos a parodia dun partido facha, un partido de dereitas, nacionalista tamén podríamos decir. Bueno, saliu da idea de decir, bueno, pues temos que buscar un monosílabo porque é o que máis acorda a xente del, ¿no? Entonces pues empezamos a decir, Puff, Paloma Urban Faxo, suena genial, e venga, va, partido pola unión da facultade, perfecto. O sea... Bueno, pues nosotros quisimos inspirarnos un poco en la serie La Casa de Papel, porque es la serie de habla hispana más vista en la historia y es algo de lo que deberíamos estar orgullosos porque ha salido de aquí. Y además es una serie en la que en todo momento siempre se lleva a cabo a través de un plan, de un trabajo en equipo, no hay roles de género, incluso se demuestra que llegado el momento las mujeres pueden tomar el control y son perfectamente capaces de llevar a cabo las misiones que se les proponen. Entonces nos pareció un buen reflejo, como un movimiento simbólico a través del cual transmitir nuestra ideología. Pues nosotros básicamente estábamos un día haciendo un trabajo, no me acuerdo de qué asignatura siquiera, y estábamos hablando de la USP, que es la Unique Selling Proposition, que es una estrategia de diferenciación que hace que tu producto sea único, y la verdad que nos surgió de dentro el decir... USP, y si usamos eso para nuestro nombre y ponemos unidos somos Pokémon y pues ya quedó eso. Bueno, chicos, muchísimas gracias por estar aquí con nos, por estar aquí un ratillo. Gracias a vos. De verdad, sé que de fuera todo se ve precioso, todo bonito, todo tal, pero sé que hay muchísimo esfuerzo detrás, sé que
temos que recoñecer tamén ese esforzo que facedes tamén para que estas eleccións pues, puedan sair adiante. Así que nada, sorte os xoves, que son as eleccións, que ganen mellor. Chao, chicos. Chao. Benvido, Raúl. Moi que boas. tal? A bancada de Raúl. Estou moi cansado hoxe, estou moi cansado. Elo, que fixeches onte? Hoxe, bueno, vou falar basicamente deste tema, concretamente. O sea, mira, tipo, que casualidade. Sí, estou moi cansado por culpa do tema que vou a comentar. Que onte quedeime hasta 6 da mañán vendo un show. Un show que se chama WrestleMania. Conocedes o que é WrestleMania? Non. Non vos sona de nada? Non. WWE, Pressing Catch. Hombre, Bien, pois ese é o que me quedei onte a ver. WrestleMania, bueno, o sea, que non vos sona de nada. WrestleMania, no, pareceme un lugar de Rusia. Onda. Pero vos viedes WWE de pequenas. Sí, de pequenas. Moi fan. Non me saltaba capítulo. Pois moi fan, sen saber que é WrestleMania, perdón que se diga, pero non pode ser. Recórdame, mítico de coleccionar os cromos. WrestleMania, bueno, non sei se sabedes que había 2 programas semanais, que eran Raw e SmackDown, e os domingos era un evento de pague por ver, que había un ao mes. Pero concretamente hai un evento desos, que é o máis importante de todos, que se chama WrestleMania, unha vez ao ano. Que é o de cinturón? En plan, o que coroan o ganador de todo... Eso é nos eventos, claro, eso é nos eventos do domingo. Pero hai un evento deles que é o máis importante do ano. O sea, normalmente, que foi onte. Foi onte. Onte foi WrestleMania, a edición número 35 xa. Madre mía. Foi a edición número 35 foi en Nova York ayer. Vale, bueno, pois veño vos a falar un pouco de WrestleMania, da historia que ten, do importante que é. E que basicamente WrestleMania é para o WWE o que é a Super Bowl para o fútbol americano, non? É o evento máis importante do ano, xa conta cunha duración cercana a 7 horas. O sea, son 7 horas de duración. 7 horas loitando. Sí, onte foron 17 combates, concretamente, o sea, unha burrada. E ti viches todos? Sí, eu vin todos. O sea, empecé ás 11 e acabei ás 6. A xente quedase ata 6 da mañá vendo os Oscars, pero bueno, Raúl... Pois non, eu quedo me vendo a WWE. Está moi efectivamente. Ben, gústame. Bueno, ayer asistiron 81.000 personas, creo que foi, a un estadio, pero récord teñen en 101.000 personas nun estadio de fútbol americano. 101.000 personas dentro dun estadio vendo lucha libre. Bueno, isto remontase a 1985, esta foi a primeira edición de WrestleMania xa. E bueno, é considerado pola revista Forbes un dos eventos deportivos máis importantes e valiosos do mundo, cun valor de 195 millóns de dólares en datos de 2017. Tan só superado por eventos do tipo de Super Bowl, final da Champions, final da Copa do Mundo ou similares. Cousiñas importantes a comentar da historia de WrestleMania. Estive falando antes contigo, son a chuntar Enterrador. Undertaker, bien, para mí era peor que Coco. Enterrador, o Undertaker é moi famoso porque ten unha famosa racha neste evento que chegou a sumar 21 victorias consecutivas, que acabou perdendo con Brock Lesnar. Pero por isto é famoso The Undertaker porque sumou 21 victorias consecutivas. E isto é basicamente o que fai tan grande. É unha das razones pola que The Undertaker é un dos luchadores máis importantes de WWE. John Cena, tío. John Cena ten moita historia tamén en WrestleMania. Creo que levaba aparecendo non sei cantas edicións seguidas. Esta foi a primeira que non apareceu. Por que? Rey Mysterio? Porque Rey Mysterio estuvo este ano. Rey Pero Rey Mysterio tuvo unha temporada que non estuvo na empresa. Bautista estuvo tamén este ano. Batista tamén era estuvo. mellor, Batista era Sí, pero Batista tamén tivo unha temporada sin estar. E por certo, anunciou hoxe que se retira do wrestling. Porque vais dedicar ao mundo do cine ahora. Como John Cena. Como John Cena, efectivamente. É como The Rock, sabedes The Rock? Sí, Dwayne Johnson. Claro. Que Dwayne Johnson moita xente conoce, pero non sabe que Dwayne Johnson saleu de WWE. É que o nome de The Rock levo polo WWE. É que The Rock ese é un dos actores que máis gaña en Hollywood. Sí. Creo que era o que máis. É o que máis? Creo que era o que máis. E isto todo sale da WWE. E bueno, en este evento participaron moitísimas personas, moitísimas celebridades. Unha delas foi Donald Trump, que é unha das curiosidades que cando ganou Donald Trump toda a xente dicía, Donald Trump estuvo en WWE. Pois efectivamente, estuvo en WWE e estuvo en WrestleMania. Estuvo loitando? Se mal non recordo, creo que sí. Estaba máis como manager, pero sí que deu algún que outro golpe.
Fixo de todo este E bueno, hai que comentar que neste WrestleMania 35 deuse unha cousa moi importante, que por primeira vez o evento estelar, que o sea, a loita máis importante de todos foi unha loita femenina. Vamos aí. Foi a primeira vez este ano. Bueno, está un triple threat, sabedes o que é? Unha lucha de 3 personas. Ostras, que Tres contra... No, 3 personas. Vale, ok. Todos contra todos, pero 3. Ok. Que é máis difícil. Polos 2 títulos, efectivamente, polos 2 títulos de femeninos que hai na actualidade. E bueno, foi este ano a primeira vez que se deu este evento, polo cal, pois mira, é unha cousiña a comentar importante. E xa por último, quería decir un pouco, comentar, que hai moitísima xente que di que isto que é falso, pero claro... É o que quería falar sí. Diso. Din que é falso, pero dunha forma despectiva. Que é unha cousa que nos molesta a nós. É moi falso, pero a vez non. Que non é falso. E vou comentar por qué. Sí. Ti cando caes dunha xaula de 7 metros, ou cando... Porque daquela, cando víamos... Bueno, cando estuvo de moda o WWE no pasado eran puñetazos e patadas. Obviamente, eso sí que se falseaba moito. Pero hoxe en día hai moitos saltos. Cambiou isto, agora saltan desde a terceira corda facendo o doble tirabuzón para atrás. Teñen que calcular moi ben. Teñen que calcular moi ben os movimentos. Ti se calculas mal un movimento e te equivocas por 1 centímetro, partes o cuello. Pasou e a xente, vez? sí. Hai moitos luchadores que Dixeron chao. Sí, que parteron o cuello, deixaron de loitar ou cousas similares. Hubo un que caeu nunha entrada baixando por tirolina, caeu. Morreu. Ai, madre mía. En directo. Esta xente, o sea, é un arte moi difícil. O sea, eu cando me din que a WWE é falsa, eu sempre respondo, non é falsa, é guionizada. Sí, totalmente. É guionizada. Obviamente, o que está pasando non é de verdad, é baixo guión. Pero esa xente está xa xogando vídeos, subíndose ese ring. É unha das cousas que a min me molesta, que a xente diga que é falso o WWE, porque non. O sea, logo, son historias, é como seguir unha historia de Netflix. É como unha serie. Polo tanto, bueno, pareceme que debería ter máis respeto do que a xente lle ten hoxe en día. Antes E quería comentalo. Cal é o teu favorito? Cal é o meu favorito hoxe en día? Seth Rollins. Seth Rollins. E na época Este xa non. Da época bella. Boa pregunta. Coñecíades a The Miz? Non. Bueno, pois que coñezades vos que me con Undertaker. Vale. Moitas grazas, Raúl. Moitas gracias a vos. Que ben, me encantoume. Chao. Bueno, chao. Radio Escaparate presenta Postdata con Martín Arufe, Ismael Roales e Jorge Álava. ¿Qué tal, chicos? Hola. Hey, what's going on? Bueno, tedes aquí un invitado especial, non? Sí, así tenemos invitados. Sí. Preséntate. ¿Por qué mismo? Estoy aquí de invitado especial. Soy Nico Narwal. Hola, Nico. Estaba solo en un banco ahí fuera y dije, hey, ¿me puedo acoplar? ¿Por qué no? No tenía pensado comprarme el programa en sí, solo que pensaba quedarme fuera. Pero aquí estoy en un micro. Sois iguales. Vuestro grupo sois iguales. Sí, ¿verdad? Éramos poucos. Me recuerda a... Perdón, hai que falar en galego. Recorda moitísimo a Miguel na súa forma de expresarse. A Miguel Camafio, no sé, chico de YouTube. Claro, Miguel Camafio. O referente de YouTube. O referente, un grande Miguel. Miguel, para min, é dos meus favoritos da radio. Traballa un montón, Sí. Ten uns ollos preciosos. Bueno, chicos, que traedes para nos? Pois hoxe traemos máis preguntas que nos fan os nosos ointes. É dicir, Nicolás? Hola, son preguntante. Temos a primeira que nos ven da man de Javier Abel, que nos pregunta: por que os autobuses son os únicos vehículos que se tiran pedos? Como? A ver, esto... Explicade. Este feito cando me pregunta... Porque eso preguntou a min directamente... ao principio non pillei a pregunta, pero refírese ao sonido que fan os autobuses, que a veces fan como un sonido que sí, realmente é moi parecido dos peidos. Por algún motivo só os autobuses fan ese sonido. No, tamén as motos, o brum brum. Non, pero non as é motos, as de 50 que levan os canis polo barrio de... Esas, non? É cando para o autobús e fai... Xa sei. Pero eso non sona como un peido. Eso non sona nada. Bueno, hai peidos. Un peido sordo. Os mellores peidos son os que non sonan, Os que máis cheiran. Son os vos. Os ninjas. O jetpack tamén sona como un peido. O jetpack.
Aí está. Pero ti un Buah, jetpack gracias, non te Nicolás. encontras pola calle. Cada lunes. Ben, outra pregunta? Vamos en outro orden de cosas. Baby, la vida es un ciclo. Pero que está Eso pasando? es Maluma. Non, Bad Bad Bunny. Bad Bunny. Bueno, que conste que Nuria confundiu a Don Omar con Don Diablo, ou ao revés, non sei. Quen é Don Diablo? Don Diablo, o DJ. DJ, quen? DJ. Ah, pois é verdade que non. Pero é mellor Don Omar. David Guetta. Don Diablo sei que pinchou no Son do Camiño ano pasado, pero non sei nada máis de él. Claro. Bueno, Ben. outra pregunta, a ver. Va, veña, algo que dá un pouco máis de xogo. Recomendade algunha serie. Eu? XDD. Tengo unha. Vamos, recomendadísima. Sí. Qué mona. De OA, Netflix. De OA. Unha flipada, unha OA. flipada. No, de OA, OA. OA. Iniciais. Sí, pero de que OA. trata? Vai... Non é musical, non é musical tipo Glee, non. Está genial, non sei facer sinopsis, é algo que non sei facer, pero é unha trama que te cagas. A De verdad, gusta. A min me diches, má. Sí. Que non espero de nada, non dixo A ver, nada. Unha nena. Dixo que está genial, eso Eso xa está. A ver, unha chica reaparece despois de 7 anos que estaba secuestrada, antes de 7 anos era cega, despois aparece e non é cega. Hai como un doble universo. Vale, De xa está ben. parece demasiado mística, pero é moi boa. Vale, teño que verla. Bueno, fala. Non? No, seguro? Sí, me la quedé. Invito, che. Vale, eu de feito unha serie que Narguada aquí presente mostroume el, estou moi agradecido, que se chama Más allá del jardín, que Obra maestra. É unha serie de microcapítulos de 10 minutos, que son en total creo que son 10 capítulos de 10 minutos. É a miña serie entón. Que non podo. é brillante, non sei, se queres puntualizar de que vai ou algo así. Vai de dous irmáns, un maior e outro pequeno, que se perden no bosque e teñen que encontrar o camiño de volta a casa. E basicamente é unha adaptación de Cartoon Network da Divina Comedia. ¡Qué guai! Para nenos. ¡Qué chulo! É moi divertida, graciosa, adorable e hasta un pouco triste, melancólica e terrorífica ás veces. Vale, quero vela. Ten uns personaxes maravillosos. Que estou moi enamorado dun específico que pareceme o mellor personaxe. Gregory, o da tetera. En serio. Bueno. Bueno, eu a verdade non son máis de películas moito máis. A miña favorita é Aquí non hai quen viva. Pareceme unha serie fantástica, moitísimo mellor que La que se cena é unha merda. A ver, por favor, no. Pero Aquí non hai quen viva para min é a miña infancia e todo, pero ainda así a última serie que vin foi El perfume en Netflix, dun asesinato. Que como ambientada tamén no libro, que é bastante interesante. Pareceme que estivo moi ben, tengo como unha envólvete realmente. Está ben. Algúnha máis quere? Jorge. Pois eu, a última que vin foi 13 Reasons Why. Ole, todavía ainda non está terminada, creo. Creo que hai unha nova temporada. Cantas temporadas biches? As dúas. As dúas que hai. Non sei. Creo que vai sair outra. Sí, en teoría saía outra en, creo que lín en marzo ou así, pero todavía non saiu, así que non sei. Pero das que máis me gustaron, pois creo que foron Breaking Bad, Como conocí a vuestra madre, que non vedes Xogo de Tronos? Eu non. Sí. Eu non. Así, a min sí, encántame, estou desando que salga. Eu lín o primeiro libro. E que tal? Moi ben. E ti que recomendas? Eu, algo que así que non coñeza moita xente, Naruto. Se iba a dicir. Non, pero é que saiu en Netflix hai 4 días, 5. Estoume pegando unha viciada en bastante. serio? Está en Netflix? A Naruto? Sí, Naruto. Hai unha serie en galego tamén en Netflix. Cal? A de como se chama? Sí. A das fresas. A das fresas. Non sei, hai unha serie en Netflix que a miña de Netflix, vale? Sí. Que eu como todavía, a ver se consigo, pero todavía non teño Netflix, entón non estou moi entrado. Pero está Megadede, ainda que vai fatal. Segue aí pendiente. Megadede está... Seguideme, que poño cousas. En serio, En Megadede? Claro. Ah, que guai. E todas as pelis que como te vexo chamas? as apunto. Como Instagram. Vale. 5 CSMC, seguideme. Bueno, seguideme, chicos. Veña. Proseguimos con máis preguntas? Vale. Sí. Hai unha que di: non teño ningunha presa por conducir, pero todo o mundo dime que saque o carné. Merece a pena realmente
ou podo esperar para facelo? É a historia da mi vida. É a de Cristina Eu teño tamén. carné, levo 2 anos co carné e levo 1 ano sen conducir. Así que non podo falar sobre... Pero es que ti vives en Coruña nunha cidade que non che fai Tanta falta, pero eu xa teño medo. Vos tedes o carné? Sí, eu... Non, eu sí, pero Ah. a min pasa o mismo que a Cris. Eu non é que, o sea, non me apasiona conducir. Claro. Entón, pois o collo bastante pouco. De feito, o collín onte, ou fai 2 días, pero é a segunda vez que conduzo en todo o ano, así que, bueno, pois non o collo demasiado. Eu todo o contrario, eu saquei en xaneiro, creo que foi. Sí, a principio de xaneiro. Estiven como pouco a pouco, obviamente, ao principio cos meus pais conducindo todo eso, ademais como vivo nunha casa en mitade da nada, uso bastante. Gusta bastante conducir, de feito, últimamente cando estou vindo a Pontevedra, porque vou pasar os fines de semana na casa, Levas o coche? sempre traio de na miña casa ata aquí o coche. Que guai, moi ben. Onde vives? E ti, Nicolás? Eu cerca de Santiago. Ah, vale. En Noia, non vives en Noia? Sí. Eu non teño o carné e a verdad non teño ningunha prisa por ahora por facelo. Eu move moi ben a pé, gustame caminar. Vale, eu quero facer unha cousa. Como está aquí Nicolás, que é alguén externo a Radio Escaparate, quero saber que opinión tes sobre esta sección, sobre estes compañeros, e tens que ser objetivo, sobre a radio, esta radio universitaria. Bueno, acaban de ponerme os cascos. Obxectivamente non podo opinar moito porque cando os escoito estou dicindo, vale, son os meus amigos falando como calquera conversación que tería con eles. Pero gústame Radio Escaparate como proxecto. Pode dicir a verdade, No, de verdad que eu apoio moito Radio Escaparate. Pois apúntate. A topísimo. Ano que ven. Vale. Puede, no confirmo nada. Non confirmo nada. Apúntate. Pensarei no. Presentador. Sí, Pensarei no. Nos deixamos estes dous postos para quen queira. Novos talentos, o mellor ti acabas sendo. Esta é a nosa última temporada como locutoras. Bueno, veña, seguide, chicos, máis preguntas, veña. Moitas gracias, Nicolás. Un placer, Igualmente. Cal foi a peor nota que sacachedes na vosa vida? Un 0. Pero Eu supoño tamén. que quere que eu contes. Eu tamén, pero porque me cacharon. Non, a min eu deixei todo en blanco. Pringao. En ADE. En que? Sí. Como? Pero como que explica iso. Pois nada, estaba co libro, estaba super cantoso ademais, e me vio a profesora, evidentemente, En que porque era? tiña medio libro fora do pupitre. En que asignatura? En tecnoloxía. Boa, tecnoloxía. Normal. Fora de que fora, o sea, se non estar copiando, un 0,5. Eu teño que dicir Au. que como En mates. todo bo fillo de veciño estudiei ciencias, entón saquei algún cero en matemáticas. Eu non son bo fillo de veciño, non? Claro, tampouco, Nuria tampouco. Como todo bo fillo de veciño que estudia ciencias, saquei algún cero en Vale. matemáticas. Pero específicamente recordo antes de todo eso en primaria un con 75 en coñecemento que non teño moi claro Coñecemento do medio era o peor que había. Sí, que non teño moi claro como cheguei a esa asignatura. Como cheguei a sacar tan mal nota en esa asignatura en primaria que non sabía que facer nada. Pero sí, acórdome de sacar un 75, de quedarme como Dios, nunca había sacado una nota tan baixa. A mí pasoume tamén en historia Había historia Había no colexio. ciencias sociales. En primaria. Coñecemento No. media. Coñecemento media. Sí, era Pois aquí tamén. Historia. Aquí tamén un 2. Un tipo test, non O sabía meu que primer restaba. suspenso foi en foi en matemáticas, hombre. Empezando forte. a Pues nada, hai que suspender tamén hai que fracasar para poder conseguir o éxito. Por suposto. Así que non hai ningún problema e hai que fracasar, chicos. Aquí estamos na universidade, tan mal non nos foi, non? Eso é verdad. Bueno, os sistemas FPs tamén, moi ben, e os estén a eso tamén. E sigan Hombre, intentando. todo. Polo menos a eso que tela. Moitas grazas, chicos. Gracias por todo. Grazas, Nico. Igualmente. Chao, hasta semana que ven. Chao. Ai, Nuria,
e xa rematamos outro programa de Radio Escaparate. Que tal foron estas vibracións deste programa? Perfectas, como sempre, pero Cris, xa queda pouco, Queda moi para pouco. rematar. Xa estamos en abril. A fin de fecha se temporada acerca. xa termina. Volou, sí ou non, esta temporada? Sí, pero moi ben, o debate genial, os locutores como Baixísimos. sempre fan Home, espectacular. como non. Hai que estar contentas co noso equipo. Pero bueno, por eso todo rematou. Agradecer, por suposto, a súa presenza aos candidatos dos partidos e lembra de escaparatistas que nos podedes escoitar todas as semanas na nosa web, Nova Maravillosa, así como en Pontevedra Viva Radio e na nosa canle de YouTube. Igualmente, non dubidedes en seguirnos en todas as redes sociais. Simplemente poñendo Radio Escaparate podedes nos atopar. No control técnico estiveron Carlos Martín, Lucía Carrera e Alejandro Fazanes. Nos micrófonos, Nuria Blanco e Cristina Rocha. Ata logo, escaparatistas.